Recorda que a historia divídese en varias etapas. 1. Prehistoria. 2. Idade antiga. 3. Idade media. 4. Idade moderna. E 5. Idade contemporánea. Hoxe imos falar da idade contemporánea, etapa das grandes revolucións, das grandes guerras, dos grandes avances médicos, a idade contemporánea comeza coa Revolución Francesa no ano 1789 despois de Cristo. E non remata, xa que é a etapa que estamos a vivir agora no 2024. Foi a etapa das grandes revolucións. A Revolución Francesa, as revolucións industriais e a Revolución científico-tecnolóxica. Imos empezar coas revolucións máis importantes. Revolución Francesa. Dende o ano 1789 e ata o 1899, un grupo social moi numeroso levantouse contra o poder que os oprimía e non os deixaba vivir. Os seus lemas foron liberdade, igualdade e fraternidade. A primeira revolución industrial aproximadamente durou 80 anos, de 1760 a 1840, e afectou sobre todo a Gran Bretaña. Chámase revolución porque se mudou totalmente o sistema económico. Ata agora, quen tiña terras e propiedades era rico. Era unha vida sobre todo rural. Porén, coa chegada da máquina de vapor, se construíron moitas fábricas e as cidades foron medrando. O campesiñado, en masa, marchou do campo na procura de salarios máis altos e mellores condicións de vida. A segunda revolución industrial deuse máis ou menos a partires do ano 1850 e con Gran Bretaña como centro. Estendeuse a outros países de Europa, de América do Norte e a Xapón. Outra revolución foi a científico-tecnolóxica. No século XX deuse un salto de xigante nos avances da ciencia, nos transportes, nos medios de comunicación de masas, na forma de relacionarnos. Con respecto aos transportes, pasamos dos primeiros coches
aos coches de hoxe en día. Desarrolláronse as redes de ferrocarrís, os avións, drones, helicópteros. Os medios de comunicación. Apareceron como medio de comunicación de masas, xa que chegaban a toda a sociedade, independentemente da clase social. En primeiro lugar, a radio. E despois, a televisión. A información, chegada a través destes medios, non soamente entretiña, senón tamén era usada para propaganda política, para convencer de algo ao pobo. De todos modos, a verdadeira revolución nos medios de comunicación foi a aparición de ordenadores, naves espaciais, teléfonos e teléfonos móviles, e sobre todo de Internet, que fixo posible que as comunicacións entre puntos opostos do planeta se puidesen facer en cuestión de segundos e con total garantía. Con respecto á ciencia, os avances médicos foron máis que salientables. Imos aló con algúns deles. A vacina contra a polio. A polio é unha enfermidade infecciosa que antes da vacina provocaba a morte. A penicilina. É un antibiótico que, tras o seu descubrimento, conseguiu salvar moitas vidas provocadas por infeccións. Os raios X. Que permitiron ver problemas que estaban dentro do noso corpo. As resonancias.
que tamén permiten ver dentro do noso corpo, pero con maior precisión. Tamén son avances científicos os descubrimentos de novas fontes de enerxía. Imos aló con algúns deles. A enerxía eólica é a enerxía producida pola forza do vento. A enerxía solar trátase dunha enerxía que absorbe a enerxía solar e a acumula en paneis solares. A enerxía nuclear é a enerxía que a través da queima de carbón, por exemplo, libera calor a través da fisión ou fusión dos átomos. A enerxía mareomotriz. Esta é unha enerxía que aproveita a forza das mareas do mar. Na idade contemporánea tivo lugar a revolución do movemento feminista que loitaba pola igualdade entre homes e mulleres. Entre outras, conseguiuse que as mulleres puideran votar nunhas eleccións, que tiveran dereito a separarse dos seus homes, que puidesen firmar contratos e contas nun banco, sen depender de pais ou dos cónxuxes. Neste editorial falamos dos grandes avances desta idade contemporánea. No seguinte, falaremos das cousas negativas que esta etapa histórica trouxo consigo. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. En que ano as mulleres puideron ser titulares únicas dunha conta bancaria en España? Xa o sabes, pois vexamos a solución. Sorprendentemente, a muller non puido abrir unha conta bancaria ata 1975.
Ata ese ano, soamente podía facelo, pero xunto con outro titular, que tiña que ser o marido, pai ou titor. Ben feito! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!